Esta mañá tiña lugar no Concello acto de presentación do Campeonato de España de Triatlón por clubs e relevos mixtos, unha proba que se disputará os días 22 e 23 de xuño e que será ademais puntuable para a Liga Nacional de Clubs. A competición organizada pola propia Federación Española de Triatlón é unha das máis espectaculares desta modalidade deportiva en auxe. O programa estará dividido en 2 días, sábado 22 e domingo 23, e os sábados serán os campeonatos de España por clubes. Aí teremos as probas de terceira división, segunda división e primeira división. En terceira división se espera un máximo de 50 clubes, en primeira estamos en 30 clubes e en segunda tamén 30 clubes. Dende a Federación destacaron a implicación do Concello para que esta proba saíse adiante. De un ayuntamiento implicado y comprometido con el deporte, que ha sabido ver la importancia que tiene nuestro deporte para el desarrollo turístico y deportivo de la comarca de Boiros. Pola súa banda, o alcalde Xoán Xosé Dieste fixo fincapé na aposta forte realizada polo Concello para poder acoller este campeonato do máis alto nivel competitivo, xunto a outras grandes cidades da xeografía nacional. Temos un lugar ideal, Boiro é un lugar magnífico para este tipo de probas. Está o mar casi integrado na zona urbana a través de un paseo onde se poden ejercer todas estas actividades. Entre 1.100 e 1.500 deportistas é unha cifra importantísima entre o sábado e o domingo, porque 1.100 deportistas ou 1.500 traen moitos acompañantes que estes anos acababan, e sempre ao acabar as probas decían que o pueblo tan bonito para venir a pasar as vacaciones.